Noia acolleu esta mañá a máis de 900 escolares na proba de campo a través de Xogade. Un total de 63 centros de diferentes municipios deronse cita no Julio Mato nunha xornada cargada de bo ambiente e deporte. O municipal Julio Mato de Noia foi hoxe un fervedoiro de rapaces correndo por todos lados. A xornada de campo a través organizada por Xogade congregou no complexo deportivo a máis de 900 cativos de 63 centros galegos. A xornada comezou ás 11:30 da mañá coa proba de Benxamín femenino e, ademais desta categoría, correron os competidores de alevín, infantil e cadete, tanto de masculino como femenino. Unha proba que, para os corredores e corredoras, foi dura polo percorrido e pola actitude de algúns dos seus opoñentes. Eu cansada. Eu tamén un pouco. Eu tamén. No, foi moi difícil. Sí, foi moito. Hai xente que empuxaba, que metía zancadillas. E agarrábame. Arreu aquí da espalda e logrei llegar. Nada ben. Un intercomarcal de campo a través organizado pola Xunta de Galicia, Deporte Galego e Xogade e que contou coa colaboración do Concello de Noia. Dende o goberno local salientan a capacidade de atracción de xente que ten o cross de Xogade, afirmando que o continuarán promovendo en vindeiras edicións. Sí, claro, para nós é un orgullo colaborar con todo tipo de evento deportivo. Esta vez viñeron sobre 40 autobuses de cerca de 70 centros. 1000 nenos se congregan aquí cos seus profesores e os familiares e velos disfrutar e facer deporte é un orgullo, de verdade. Sí, hai representación de todos os institutos e dos centros educativos en xeral e, bueno, a idea é que veñan a pasar unha xornada deportiva e que o pasen ben entre eles porque é verdade que están todos encantados. Sí, desde o Concello, todo que sea deporte e saúde, estamos moi concienciados con eso, de colaborar con todo tipo de eventos. Un ano máis, nos vindeiros seguiremos colaborando na medida do posible con este tipo de eventos.